is that war never changes. Boy. Yuna. Comeza a Gruta de Guizamaluque. Un podcast da revista Morcego. Benvidos e benvidas a Gruta de Guizamaluque, programa número 3 da sexta tempada. Falo moi alto porque creo que a música está moi alta, entón teño que subir por arriba. Entón non quero sorprender a ninguén dos meus compañeiros que están por aí xa conectados. E máis vou dar paso, de algún xeito, a mostrar-vos as súas caras para que vexades que estamos aquí. Fago a maxia esta do streaming. E aí estamos todas e todos. Ahora xa non presento un a un porque é básico, porque é así a vida co que teño que facer, pero xa sabedes que, en fin, estamos os de sempre como a sempre. Número 1, dende a Rúa Sagasta para o Mundo, o compañeiro Juan San Martín, inda que agora témolo bastante mobilizado polo mundo adiante, cubrindo grandes cousas e grandes citas non deportivas, pero case, eu seguro coas presas que van os xornalistas hoxe en día. Juan San Martín, compañeiro, amigo. Pois aquí estou estreando nova cadeira que facía falla para a espalda, para non estar reventado. Entón, faría aquí un plano cenital da cadeira, pero mellor para outra ocasión, pero estou moi cómodo, mellor que nas últimas, non sei, 50 entregas da Gruta de Guizamaluque. É a hostia, porque pa min é como que se dá esta fusión de estilos, non? Entre moble da abuela, non? Dos anos 70, 60 e tal, pero combinación con silla gamer, non? Que creo que é o futuro das casas. Outro día vin unha publicación que me chamou a atención destas memes, que, bueno, viña a decir que el mueble que me dejó mi abuela, ¿no? Y un mueble ahí todo carayudo, en plan de estos de roble, ¿no? Tal, o el mueble que le voy a dejar yo a mi nieta, y es una Kallax, ¿no? De Ikea, e pareceme bastante acertado, porque non teño un solo mueble bo. Non sei se teño ahora que comprar algún bo, ir pensando en mercar muebles, non sei. É algo que me sobrecolle, pensando no futuro. O momento de reciclaxe sempre apropiado. Bueno, temos tamén, por suposto, dende Marín, pode ser, non sei se está cambiando, que tía Sara, que sei, Sara. A ver, Pontevedra, podese decir, estuvo dentro de Pontevedra? Bueno, Sí. Olliño. Nun sitio onde fai moito frío e teño unha mellor amiga bolsiña quentiña. Pero de moito frío é moi indeterminado para Pontevedra. Indeterminado, ¿no? Vivo aquí debaixo da ponte do Gorgullón, ¿no? Como un rollo moi random, ¿no? De repente, que tenga ali montado un escritorio. Salcedo. Salcedo, Sí. Vale, ok, de parroquia. Vale, Sí. vale. Bueno, unha linda parroquia. Desde esa Casa Verde de Salcedo, por exemplo, como local ¿Sí? social e comunitario. Vou camiñando por aí de vez en cando. Sí, señora. Ainda hai pouco un tío, bueno, é un terreno público e tal, pero hubo un tío que levou ali os cabalos para que quedasen ali pastando, dale a hostia, a xente é unha xenia nestas cousas de ixer os cabalos soltos por aí polo rural Pontevedra. E temos, por suposto, dende a min no corazón, ele sempre está en Pollo. Ali en ti es de San Salvador? Non és de San Salvador. eu son de Campelo. Ti es de Campelo. E unha vez a abuela da miña mellor amiga me dixo: ti non és de Campelo, que non tes acento de Campelo. Pero vamos a ver, señora,
Que queremos dicir? Quitou a nacionalidade por completo. Me dixo, non, ti non este Campelo que non tes acento de Campelo. Ara, Non tes a o tomar DNI, por non culo. tes o DNI. Non teño non le- pasaporte. Como pasaporte? Que pone en tu DNI? Que pone en tu DNI? Non sei, Campelo. pois bueno, bien, tampouco vamos facer sangre diso. Oye, Dos un meus erro, traumas. claro, oye, cada un. Bueno, pois temos un programa novo por diante. Disculpado o atraso, ao final xa sabedes que non temos unha temporalidade exacta, senón que un mes, máis ou menos. Esta vez pois tardamos un pouco máis porque había que facer mudanzas, rollos laborais, pillaron as eleccións polo medio, tamén que iso sempre un grado para min. Pero aparte diso, pois estamos todos como máis sempre. Pasaron unhas cousas así interesantes no mundo do videoxogo, inda que está algo tal, temos o Final Fantasy VII Rebirth, que do que imos falar hoxe máis, creo, porque paga a pena, supoño, e porque está sendo un pouco o xogo do momento, senón é o xogo do ano ata agora ou hai máis xogos do ano de momento? Creo que este é o primeiro así. Palworld tamén petou o seu. Cal, perdón. Palworld. Edward. Coño, pero estaba entendendo Baldur's. Eu en plan, Baldur's. Jesús, eu teño moitas opinións sobre ese xogo, non o xoguei, pero teño moitas opinións sobre o tema, Ollo. o sea, puf. A ver, Cando cando se abriron falemos- a xénere interesante, co tema. Jesús de mi vida, por favor. Bueno, podemos que falar iso? hoxe se quere, podemos falar hoxe que non estaría de máis falar de Palworld porque eu creo que hai un debate interesante e podemos falar, non estaba previsto, a verdade, pero non me Dalle. importaría falar disto. Bueno, entón, pues, en algún momento falaremos de Palworld desde Ana. Ana, ti queres falar de outra cousa tamén? Tes por aí anotado? De que vou falar eu? Eu de que vou falar? Eu vou falar do que falo sempre, das cousas deprimentes, dos Das despidos. cousas deprimentes da industria. Seguimos, bueno, xa sabedes, se alguén non o sabes, adiantamos agora o tema. Sony despediu a 900 persoas, 800. 900. 900, Bueno, anunciaron que van despedir, porque penso que foi en Reino Unido, en Reino bastante Unido. bestia da súa, porque non pensedes que esta xente ten millóns de persoas traballando, senón que ten miles. 5%. Exactamente, é unha barbaridade. Son cidades enteiras de peña. Sí. Cidades enteiras. Pero bueno, eu sorprendente, logo falaremos disto, non? Inda que sorprendente entre medias porque sabemos que todas as compañías están neste plan, non hai nada que parece que podamos facer. Bueno, máis cousas, falaremos un pouquiño. Bueno, eu quería falar, que xa sei que a noticia ven un pouco de antes, máis ou menos foise tirando algo de luz sobre o tema, pero ahora de Microsoft publicando xogos en PlayStation, non? Se isto era o final de Xbox, Xbox está a beira de deixar de facer hardware e dedicarse só a facer software, non? É dicir, xogos, neste caso, máis Game Pass ou se tal. Teño interés en falar destas cousas. Bueno, algúns, por suposto, creo que perdimos a gen porque vin aquí no meu OBS que se morreu todo o mundo. Pero fora diso, é sorprendente como ás veces ven o apocalipse, non? Con estas cousas, non? E hai algo que esquecemos que logo afundarei, que nada é para sempre. Quero dicir, eu creo que pensar que PlayStation e Xbox van convivir 50 anos máis, 40 ou tal, é totalmente imposible, non? Nunha industria como esta, pero bueno, iremos vendo, non? Final Fantasy VII, evidentemente, como dicíamos, creo que Juan fixo, bueno, creo non, sei que Juan fixo análise para Vida Extra. Bueno, non, eu vin ao adianto, supoño que estás co análise, eu vin ao adianto, ahora que o penso, non era análise, era Análise. Era un titular destes de llevo no sé cuánto a Final Fantasy e non quero soltarlo, ou algo así, non? A destes clickbaits que a mí me... Non é clickbait, xa o sei, eu non son este tío que fai, te ahorra el clickbait en Twitter, que ten moita polémica ahora cos videoxogos e con Eurogamer, non son ese. Pero pareceme que non é clickbait, pareceme simplemente unha opinión túa. Pareceme correcto no titular, non teño ningún problema. E non sei, se vos queredes anunciar xa algo máis, eu tiña notado estas cousiñas, non sei ti se era Nada, comentar un pouco por riba que se anunciou o DLC de Elden Ring e dicir aí un pouquiño o pouco sí. que se sabe. Sí. E se hai o quiño, falar de que estiven un pouco con It Takes Two. E se hai un pouco máis de oco, entre debate, pois abrir outro debate máis sobre a sexualización dos videoxogos, si non, límites, etcétera. Non sei se ides falar, perdón, nese tema que vin outro día, o do Retro Barcelona, o da feira retro. Por aí vos tiros, van por aí. A ver, pero... lembroume o tema, Vale. a polémica, pero non era na miña intención falar concretamente de ese... Vale. ese Bueno, se alguén non o sabe, tiro xa gaña por aquí, porque nós xa sabemos que ahora o programa vai así tranquilamente falando das nosas vidas. O de Retro Barcelona, isto é unha feira
non a controlo, nin estiven ali. Pero bueno, a típica feira de videoxogos, non? Supoño que centrada no retro neste caso, e sacaron un cartel onde había 4 protagonistas, Jin Kamaza, Jill Valentine e Lara Croft, non? E Jill e Valentine, pois a verdade, estaban nunha posición, bueno, a de Lara Croft... Eso dice Snake, tamén. Iso dice Snake, sí, iba a decir, es que cero de Snake estaba debaixo da cama. Pero bueno, é verdad que Jill e Lara como que estaban nunha posición sexy, así un rollo un pouco gratuito destas cousas, non? Que o tema que ao final di a xente, non sei por que está sexy, non? En plan, o tema, máis alo da súa vestimenta, que a de Lara Croft en caso original, non? Pero era unha posición moi gratuita nestes casos, e a xente dixo, oye, creo que tendes aí un problema. Eles, pois, hai que botar romper a lanza, correxironos rapidamente polo que vin, tiraron. Logo, por suposto, a outra polémica dos incels e tal, que joder, que como non se deja que la censura, no, que tal y cual, ¿no? Pero bueno. Censura, pero solo cando son tetas. Sí, Ojo con outras cosas, non. No da igual, O cando pero da sai igual. un... Non lle podemos pedir a negro ninguén, non lle podemos pedir nada a xente que se facía pallas con Lola Bunny. O sea, eu creo que hai momentos onde tampouco vamos a pedir nin niveles de decencia nin de moralidade ninguna, o sea, Lola Bunny, a xente facéndose peras. Gústame que é un evento que non imos esquecer ninguén. Como Lola Bunny, as pallas de Lola Bunny. É que hubo, joder, aquel momento a mí me parece un dos máis patéticos de historia deste internet recente que eu lembro, non? De xente, no, es que han cambiado a Lola. En plan, pero tío, un muñeco, non? Vale. Pois nada, se queredes, pois empezamos falando por atrás por cronoloxía, comenzamos co de Microsoft, non? Isto ven un pouco atrasada, creo que hai 3 semanas o mellor deste tema, non? De que parecía que Phil Spencer, sí, tiña algo... Estou ben, non? Phil Spencer o de Microsoft, Sí, sí. non... Si, estaba pensando en Tom Howard, estaba pensando que estaba metendo a pata con Tom Howard e tal, e dixen, que tamén podía ser Tom Howard, pero non, é Phil Spencer neste caso. Que empezou, tivo que sair aí en persoa, como quen di, a anunciar que non, que non se acababa Xbox, pero que, bueno, que iba a haber certos pasos cara a PlayStation e cara a Sony e tal e cual, non? O tema viña que de repente empezou a haber como unha non sei se dicir filtración, non sei se dicir opinión, non sei se xuntou unha bola de neve, onde parecía que todo apuntaba a que Microsoft iba a dar pasos nesta dirección, é dicir, na dirección de sacar xogos en PlayStation e incluso no día de mañá deixar xa, ou a corto prazo incluso, de deixar de lado o proxecto Xbox de hardware, como coñecemos. Compre que dicir aquí varias cousas. Unha, que a xente se esquece destes de pequenos detalles, non sei por qué. Xa no seu día, cando anunciaron a Xbox Series X S, xa dixeron que a marca Xbox, o sea, que a consola Xbox a partir de ahora iba a ser Xbox solo. E Xbox era un mundo que iba a incluir un hardware, un software e cosas así, pero que se acababa o tema de consolas tal como viñamos dicindo de xeracións puras e tal, e que a partir de ahora íamos ter, a mellor, unha Xbox Series X que non era o nome da consola, quero dicir Series X, senón que isto era como un iPhone, que cada X tempo íamos ter pois unha máquina nova e unha evolución de hardware, non? Evidentemente nos centramos, supoño, no apartado gráfico para mover xogos e tal. E a cousa quedou aí, pero eles falaron xa no seu momento, hai xa varios anos, desta idea de Xbox como un mundo complexo, un mundo onde entra este hardware que do que falamos, pero tamén entra o máis importante a día de hoxe con Xbox, que é o Game Pass. Eu creo que a gran ferramenta que ten Xbox na man, tanto en PC como na súa plataforma evidente, e tamén en móvil, non só na nube, todo isto. E aí siga o tema. Entón, a idea só de que Xbox vai a acabar só nese apartado digital e non saque máis máquinas, a mí non me sorprende. Quero dicir, non me sorprendería o día de mañá que isto pase definitivamente. Si me sorprende que a día de hoxe pois sigamos co tema guerra de consolas e que asa xente que se tire moitos trastos á cabeza por todo isto, que eu sí que aí non o podo entender, nin lle busco razonamento. Esperade, teño invitado. No, espera. Aí está. Vos non o vedes, pero logo poderedes velo en mental. Era Elvis, o meu can, o meu coli. Pois nada, pois, que dicía? Nada, que a mí non me sorprendeu tampouco este movimento, este ruxe que empezou a circular. Logo, simplemente, pois apareceron uns xogos en PlayStation, creo que Juan os ten na cabeza, cales son exactamente. Sí, son Sea of Thieves, Grounded, Hi-Fi Rush e Pentiment.
Bueno, dous deles son xogos emblema, evidentemente, quero dicir, tanto Sea of Thieves como Grounded, pois teñen o seu rollo multixogador e tal, e a xente está aí, entendo que queran buscar territorios, non? Pero non sei, vos que pensades? Credes que isto é unha derivación de Microsoft cara a este... Por suposto, podemos logo falar ou valorar se isto empeza a ser un monopolio, se isto acabará sendo unha especie de monopolio de Sony ou non, o tema da consola de sobremesa. Algo que eu creo que a ninguén lle gustaría exactamente por diferentes motivos, non? Que falamos aquí, puto capitalismo, pero que tira claramente o da guerra das consolas. Eu sempre dicen que leva tempo semi-perdida. Quero dicir, creo que Sony é imbatible aí, e logo está Nintendo na súa propia liga, pero o de Sony creo que é imbatible, e Xbox os números sempre son menores, no máis amplo sentido da palabra, pero bueno. Juan, por exemplo, se queres ti comentar algo, e logo imos rotando. Sí, a ver, o evento que fixo Microsoft para explicar un pouco as súas novas iniciativas, esta política que están a coller, non foi moi esclarecedor, a verdade, porque en ese evento nin sequera dixeron os xogos que ian lanzar, aínda que saíron uns días despois, pero creo que si se poden intuir motivos, non? Explicacións de por que Microsoft toma esta medida. Phil Spencer falaba, ou tocaba un pouco por riba o tema de que xa chegou un punto no que Xbox non sabe como achegar máis audiencia, non saben como chegar a máis público, e queren asomar un pouco a patiña por outras plataformas para ver que tal funciona. Ao final, máis aló do que poidan debuxar Matt Booty e Sarah Bond e Phil Spencer sobre a medida, de dicir que é algo que queremos un ecosistema aberto e non queremos guerra de consolas, todo iso está moi ben se está refrendado por motivos económicos, que é o que move as empresas, e Microsoft non é distinta ás demais. Entón, non queren arriscar enfadando a súa comunidade dicindo Starfield e Indiana Jones van sair fora do ecosistema de Xbox. Iso non vai pasar, dixeron que non. Eses xogos, os grandes de verdade, non sae das consolas de Xbox, e logo ese cuarteto de xogos que falábamos antes, pois que de alguna forma ou outra están xa rentabilizados, ou non, seguramente igual non deron toda a rentabilidade que querían, como eu imagino que pasou con Pentiment, pois é como unha especie de globo sondo, de imos ver que pasa aquí. Porque dixo Phil Spencer que non é unha medida definitiva. Sacar estes 4 xogos non significa que no futuro vayan sacar máis. E ver como rinden. Está claro que un globo sonda é lóxico, ¿no? É necesario probar este tipo de cousas, a ver canto máis vendemos, non? Ou a ver como funciona e tal. Dixeches algo interesante, que creo que Xbox non soubo como atraer máis xente. É certo. Eu creo que Xbox xa non sabe que facer para lograr atraer xente per se. Quero dicir, e nós podíamos dicir, sabedes o meme este da reunión, sacar un novo modelo, facer vos xogos, xa o tiran pola venta. Non digo que Xbox non faga vos xogos, quero dicir, ten vos xogos, pero é certo que seguimos falando en 2024 de que non dan eses bombazos como un The Last of Us ou un Ghost of Tsushima. Segue traballando noutras historias, fai outras cousas, fainas ben, e por suposto hai lanzamentos como Starfield, pero eu creo que están un pouco por debaixo deses AAA de Sony imbatibles que chegan a 3 series de televisión e nos volvemos locos, bueno, toda esa cuestión de xogos terceira persona, acción, aventura, que onde Sony pois se move como, bueno, como peixe na auga, non? Fora diso, entón dis ti ben que Xbox non soube transformar. É certo, que máis pode facer Xbox? Quero dicir, regalar a consola. Quero dicir, a consola xa é un modelo accesible, bastante barato. O Game Pass é un modelo impresionante. Telo para PC, telo para... Que máis pode facer Xbox para atraer xente? É moi difícil. Per se, no? É algo xa que eu creo que incluso está por introducido no modelo cultural de cada país, pode ser, ou tal. Está claro que no Estado español a xente de PlayStation, dende hai xa 2 décadas, e non creo que vaya a cambiar, sinceramente, por moito que ofrece Xbox, que eu creo que xa digo, é que creo que ofreceu un bo produto nesta ocasión. Creo que as Series X ou S son boas consolas, que creo que teñen o Game Pass impresionante, creo que tal, e ainda así a xente segue resistíndose a entrar masivamente en Xbox. As vendas de Xbox son boas, quero dicir, falamos de millóns de unidades, non nos vamos volver tolos agora, pero lles falta punch, non? Lles falta esa entrada de igual a igual, de ti a ti con Sony, que non se deu nestas xeracións, dende Xbox, dende o pelotazo inicial de Xbox, non se, da 360, perdón, non,
Cal foi a boa, a Xbox ou a Xbox 360? Ahora estou bailando. A 360. A 360 foi o pelotazo. Xbox foi o testeo, é verdad. E 360, pois tal. Non volvimos ver iso. Cando ti vas unha casa, a min polo menos eu cando vou a unha casa de alguén desta agora e mercou unha consola e a Play 5 nestes últimos 2-3 anos de tempo. Non sei, non quero establecer, no, a miña experiencia non se extrapola ao que pode vivir o resto da xente. Hai algunha xente con Xbox Series, por suposto, vinas tamén, pero creo que a gran maioría pois ten PlayStation na casa e as cifras están aí. Non sei, Tiana, que como ves isto? Ti crees que Microsoft vai acabar tirando por esta vía de sacar todos os xogos? Que, por certo, recordo que Sony, cando dá por válido tamén por rentabilizado un xogo, acaba sacando en PC, como xa se falou no seu día, e foi un bombazo o de Aloy, non? O Horizon e algún máis, pois foi así como Sí, pero que xogos exclusivos de PlayStation tamén chegaron a Xbox? Pouca cousa, chegan a PC, pero a Xbox non. Claro, Porque, falo de PC Steam, sí. claro, eu estou agardando que o meu mozo poda xogar a The Last of Us, porque el só ten un Xbox, non ten nin PlayStation, nin PC. Pois creo que O MLB de béisbol e de PlayStation Studios. Chupi. pode ir esperando, creo, a que iso non pase. E él está mazo cabreado con todo isto, porque él é Xbox, Ride or Die ata a morte. Entón, claro, tengo Game Pass e todo. A verdade é que o Game Pass é un produto super potente que ten Xbox, pero perdendo exclusividades, o que faz tamén é entregarse un pouco monopolio a PlayStation. Xa, deixarlo aí en plan, mira, xa non queremos pelexar máis contra vos. Non sei. Que sí que é certo tamén o que dicía Juan, que a verdade é que, bueno, os xogos que sacaron, que anunciaron que van, ou dicías ti, que van deixar a exclusividade, non son títulos tan grandes como un Halo. Pero claro, comezamos por aquí, non sei onde pode chegar isto, e o mellor tamén acaba sendo só un globo sonda. A industria está super rara últimamente. Está super rara. A industria está rarísima. É certo que compartir eses sinais é certo, non? Ahora mesmo podemos falar e tal, pero eu nunca tiven tampouco claro o futuro ahora mesmo da industria do videoxogo, certamente. Por onde van tirar, certas cousas, o tema VR. Hai cousas que ahora mesmo a min non teño nada claro na industria como están a funcionar. O tema laboral é un handicap O tema importantísimo. VR, que? Por que o tema VR? Que non acaba de despegar. Exactamente, que non acabou de despegar, que siga habendo uns esforzos económicos aí importantes, que logo aparecen as Apple Vision, non? Por exemplo, a xente sí que con certas marcas parece que se volve un pouco tola, pero logo vai quedar en nada. Isto non é VR, que máis ben é realidade aumentada, pero é que Apple Vision non quere dicir que sexan videoxogos dentro das... Pero hai videoxogos dentro da Sí, das pero Apple Vision, quero dicir. me dirás, como poñes a Sí, xogar sí, con non é, quero dicir, eu co VR teño esa teoría de que algún día, pero non dá chegado ese día, non sei se me explico. Eu estou fora. Vou te dicir unha cousa, nos dos últimos meses estiven traballando nunha empresa de VR en Dreams que se chama, que publican Ghostbusters, bueno, Cazafantasmas, publican Power Wash, todas estas cousas. Entrei super pouco convencida e saín aí tamén super pouco convencida. A min iso de ter que poñerte a xogar e ter que pechar con chave a porta da túa habitación porque de repente te pechas un zulo nunha caixa dentro da túa cabeza, a mí me parece horroroso. Sí. Eu creo que a tecnoloxía, a tecnoloxía, sí, a palabra, non está suficientemente cómoda, ni dá esa sensación que vemos en Ready Player One, en películas de ciencia ficción, non, onde como que pos unhas gafas e xa está. Non estamos niso, as estruturas son máis... É difícil. Eu entendo que é difícil, pero bueno, non é un tema por aí. Non sei se Sara quere comentar algo de Xbox e tal, se lle sorprende, se non, se isto, pois vai a ser. A ver, sorprender realmente non me sorprende. Creo que é unha mezcolanza entre o cultural, non? Como comentabas ti, de que realmente en España Xbox non é unha marca tan potente, todos estamos acostumados a PlayStation é como moito Nintendo. Pero tamén dame un pouco a sensación, aparte de teñen que facer mellores xogos, etcétera, que teñen estudos e non fan uso deles, quero dicir, mercaron un montón de estudos que son moi interesantes, con que poderían facer moitas cousas para chamar a un público importante, quero dicir, grande. Non sei se porque non saben que facer, se porque simplemente querían ter dereitos por si acaso, por royalties, non sei moi ben por qué, pero non están a sacar nada de proveito dese tema.
E a maiores non me extrañaría, o mellor voume soltar aquí unha barbaridade, pero non me extrañaría que nun futuro Sony non distase tanto, quero dicir, ao final o que importa dunha consola en parte é a accesibilidade que ofrece, que non ofrece ás veces un PC, non? Porque pode ser un pouco máis complicado para algunhas cousas, pero tamén son os exclusivos. E Sony leva un tempo, ou dame a sensación de que leva un tempo sacando moi poucos exclusivos que sexan IPs novas. De feito, comentou que este ano non ia haber ningunha e creo que o ano seguinte tampouco. Dixeron que non tiñan pensado sacar nada dese estilo. Ningunha IP nova estaba a vir próximamente. E chamoume a atención, non? Porque comentaron xunto con esa nova que tiveron unhas vendas un pouco menos das que esperaban de PlayStation 5, que a ver, tamén é comprensible porque pasou todo do stock e demais, pero resultoume curioso a unión desos dous comunicados xuntos de, vale, vendimos pouco, non imos facer novas IPs, a maiores imos publicar cousas en PC, imos perdendo exclusividades, e claro, se perdes exclusividades ao final, que aportas, non? Accesibilidade como moito, pero cada vez hai máis xente que xoga nun medio como o PC, porque tamén cada vez é máis sinxelo, tes máis recursos. Tamén cada vez é un pouco máis económico, porque o precio das consolas vai un pouco máis á alza, obviando a Nintendo, vale? Nintendo non conta nada disto. E claro, non sei, dame un pouco a sensación de que se están a xuntar todas nun punto que ao mellor, bueno, pode ser unha evolución interesante do medio, non sei. A min chamaba a atención o que comentaba Matt Booty na presentación. El falaba de Minecraft, de como Minecraft era un exemplo de éxito dentro da compañía, de un videoxogo que está en todas as plataformas posibles e funciona moi ben. Falaba Matt Booty diso en referencia un pouco á política que está a tomar Microsoft, de que dentro de que xerar un Minecraft é casi imposible a nivel de trascendencia e éxito, sí que tomar esa vara de medir, non? De por que imos pecharnos a outras plataformas se ao final, se facemos as contas, podemos gañar máis cartos. Por ese motivo, Call of Duty non vai ser exclusivo despois da compra de Activision. Entón, entendo que dentro da súa magnitude, Microsoft quere facer ou quere conducir cara a ese modelo, non? De ter pequenos Minecraft. Non ter barreiras, levar os xogos a cada plataforma posible e ir probando. É unha estrategia que vai da man co que dicía antes de Phil Spencer, de que non saben xa como achegar máis a audiencia, e ao final é o que está tamén a piques de facer Sony, porque falou hai pouco Totoki, o presidente en transición, dicindo que están vendo bons resultados co lanzamento en simultáneo de xogos de PlayStation e PC, como Helldivers 2, entón están valorando que é positivo. Para que imos lanzar un xogo primeiro en PlayStation 5 e logo en PC cando as vendas poden ir de forma simultánea da mellor maneira posible. Entón, máis aló de Nintendo, que fai o que quere e non ten motivos polo de agora para cambiar de opinión, as outras dous, Microsoft e Sony, sí, elas teñen que moverse, están vendo que o mercado non lles responde como lles gustaría, porque senón tampouco mudarían de estrategia, e a ver como lles sae a xogada. Eu creo que ben. Quero dicir, a pouco que vendan, pois son vendas, é que decir, ao final é o que decimos, o mercado de PlayStation ou de Sony, hai xente aí, moita xente. Se sacas algo, pois supoño que mellor que será, sobre todo para xogos que están amortizados, que sempre creas comunidades novas e tal, non sei. Claro, son vendas, pero non acaban devaluando un pouco a idea de consola para dar paso á idea de produto solamente digital que podes xogar en un sitio que non sexa unha consola pola que tes que pagar un precio X. Ese era o medo que tiñan O medo, sí. cando non houbo todavía o evento de Xbox, con todas as filtracións que había do que se ia anunciar, falábase de que Sarah Bond deu unha charla aos empregados de Microsoft e había moitísimas dúbidas. Había xente a nivel interno de Microsoft que non sabía se era a mellor estrategia. E son dúbidas como as que tes ti e que as que temos todos, a gran parte da audiencia, de para que vou mercar unha Xbox e igual podo ter a mellor versión posible dun videoxogo noutra consola, ou merco a que máis me gusta a mí por outros motivos e quedo nela. Microsoft non dixo que vai a deixar de facer hardware, pero tampouco, non lembro a frase exactamente, pero era unha frase un pouco ambigua que era como
non imos deixar de facelos, pero tampouco aseguramos que será así para Claro. sempre. Non se É que- moxan. Non Claro, se deixar moxan. a porta que- aberta a moitas cousas. Ao final é o que tamén comentábamos ao principio, non? É que nada dura por sempre nesta industria. Sega, non? Quero decir, o que foi Sega no seu momento, Dreamcast, quero decir, unha consola tan potente, con tan bons xogos, e non? De que miñamos desa guerra, non? Entre Nintendo e Sega, onde queda, non? Esa historia. Eu creo que estamos ante un punto certamente de non retorno en certas medidas, en certas formas de consumo, sobre todo social. Eu creo que cada día temos menos apego ás cousas. O que diste, a mí o valor do xogo, non sei que, é que hai moita xente que o mellor non lle importa nada xa isto, non? Os modelos de consumo están mutando drásticamente, non? E a xente agora tiñamos os vídeos de YouTube, ahora son shorts, non? E agora estamos sempre con esta idea de consumo continuo, de rapidez, de non sei que. Pois mellor hai xente que quere xogar o xogo, da igual donde xa, pero quero xogalo, entón non teño moi claro como vai evolucionar o mercado agora mesmo da industria. Esas dúbidas, non, das que falaba os propios empregados de Microsoft, é que eu creo que estaría calquera. É que son as lóxicas, non? Son de decir, pero isto vai ir ben ou vai ir mal? E creo que ningún máis sabio do mundo pois pode decir que sí ou que non, porque ninguén máis sabio do mundo pode dicir se este valor vai subir ou vai baixar, en plan, este rollo de bolsas e todo isto, de que non se sabe como pode funcionar algo. É imposible de saber o 100%, e que todo ten un risco e tal. Eu creo que, sinceramente, creo que Xbox fai ben. Eu creo que fai ben a curto prazo, vale, en abrir as súas portas e levar algúns xogos a outras plataformas, neste caso Sony, claramente. Pero a medio prazo non sei que pasará. Non sei se acabará facendo xogos para, sabes, decir, acaba sendo unha third party de tal, imagínate, non? Pero a todo chegaremos, evidentemente, todo saberemos, non sei. Eu creo Pouco que máis deste, sí. o soño húmido de Microsoft é que ti encendas unha Smart TV, que encendas o teléfono, o aparello electrónico que sexa, e teñas aí a oportunidade de descargar a aplicación de Xbox Game Pass. Eu creo que vai, Sí. eu creo que é iso, tío. Eu Son creo fines que penso. de verdade que vai por aí o tema. E isto, se é unha Sony Bravia ou unha LG, sabes? Eu creo que ese é o soño de ahora mesmo de Microsoft, conseguir que o seu Game Pass acabe sendo a aplicación definitiva para xogar videoxogos. A aplicación definitiva. E veremos que acontece noutro mercado que siga sendo das consolas e tal, pero bueno, isto son bolas de cristal, ¿no? Que podemos ler o futuro, pero daquela maneira. Bueno, por sacar outro tema, Palworld. Non sei se alguén quere explicar. Nunca falamos de a verdade é que nunca chegamos a falar de Palworld aquí. Se alguén quere explicar o que é, porque a mellor alguén está perdido ou non sabe o que é, que por certo, por curiosidade fun agora a ver a Twitch, ten 4.000 persoas vendo agora Palworld, o sea, está un pouco xa de capa caída. Bueno, sirve Twitch tamén para medir esta clase de cousas, xa, sigue sendo relevante. Non quero dicir que Twitch non sexa relevante, pero podemos utilizalo como Bueno, a mí, referente. para algunhas cousas sí. Para outras non sei. Eu simplemente dou o dato este. A mí pareceume interesante decir, oye, como está este xogo? Está sendo streameado agora mesmo? É certo que isto é moi relativo, porque logo streamea Rubius un Palworld e ganas automáticamente 40.000 seguidores, ou Auronplay ou alguén, non? Se conectan 2-3 destes, a tomar por culo a estadística da semana, non? Pero bueno, Por exemplo, agora mesmo había en 4K. Steam son como 270.000 ao día persoas xogando. É bo número, é moi bo número. Bastante Que é hypados. Palworld, Anita Veloso? Que é Palworld? Non, eu non, porque a miña Non. opinión vai ser moi subxectiva, super capciosa e moi violenta. É o que Vale, pois queremos non deixamos agora a mesmo. Que o explique Deixamos alguén de a- xeito obxectivo Vale. e moi Vale, pausado, primeiro vamos a tranquilo, dar como a Sara. sinopse que dá no xogo. Juan, cal é a sinopse Bueno. oficial do... A sinopse xogo. oficial, a ver, que estou na Estás Este aí. é un xogo multixogador de supervivencia en mundo aberto inmenso e original, no que terás que facerte cunhas misteriosas criaturas chamadas PALs, capaces de combatir, construir, cultivar e traballar en fábricas. Vale. Esa Escravitude. Isto Escravitude. é o punto número 1. O punto número 2, a definición, vamos dar como a RAG, non? Diferentes definicións. Número 1, esa tal. Número 2, un extraño Pokémon de mundo aberto onde tamén disparas con metralladoras. Vale? E tamén isto é disparar a Pokémon e disparar a bichos e todo isto é tal. E hai un problema, eles din que original, hai un problema claro de originalidade na súa proposta que directamente pois
É un Sí. xogo, polo que vin, feito a base de assets, de copias e pegas e de cousas así. Ana, queres dar a túa hora máis odiosa ainda? A ver, estou a piques de crearme un montón de inimigos, eu. Pero a premisa de Pokémon, se te paras a analizala durante 5 segundos e pensas, que é Pokémon? Pokémon, captura animais e os poño a pelexear e matarse entre eles. Chupi. Palworld é iso, pero en esteroides. O sea, captura animales e ou os poño a matarse entre eles ou os esclavizo na miña granxa ata que non den máis de sí. Pero que ademais non só iso, e que ademais logo poden vir outros humanos a túa granxa, como me estivo contando un colega, e ti os podes Sí. matar. Claro. E faz carne con eles e os das Claro. aos outros animais e aí sigues Correcto. alimentando esta roda de esclavitude que é super cookie, con moitos colorinchos e música super guai, pero a mí me parece como un campo de concentración masivo de Vale. los horrores, Amstetten. Bueno, xa me pasei un pouco, pero Bueno, bueno. vou mandar a hot take eu e logo xa tal. Palworld é exactamente o xogo que nos merecemos e o xogo que en certa medida a xente tamén quere. Quero dicir, A porque ver. se ten... Sí, A ver. joder. Palworld é un éxito innegable a nivel de descargas, a nivel de xogo, de xogadores e tal. É un éxito, é negalo, é negar a propia natureza desta industria na que da que algún xeito pois traballamos en pasado, en presente ou traballaremos en futuro. É certo, quero dicir, eu podo criticar e critico a Palworld moitas cousas, a mí non me parece terrible a proposta, o sea, non é original, non é nada, está baseado en nunha copia barata, quero dicir, son este tipo de cuestións, non? Ben, pero é que igual a xente quere iso, como mercado, non? E ao final, isto é unha industria cultural, pero é unha industria. E non vou ahora a defender que, pois como vende está ben. Non falo diso, non quero dicir iso, pero tampouco quero ir contra a corrente con contra millóns de xogadores, quero dicir. Non, eu só digo que é. Eu Sí, non, pero sei. que sí, non, quero xogar, xoga. estaba sí, Non pasa estou igual a entre persona. entre a brincadeira e a seriedade, non? Pero sí que creo que define moi ben Palworld, creo que é un xogo que define perfectamente de algún xeito 2024. E a relación que hai entre meme, entre xogadores, entre xogos de, o sea, é como o xefe final desta fase de xogos de supervivencia, máis xuntar o que a xente pide, eso de, yo es que quería el Pokémon de mundo abierto e ahora por fin lo tenes. Isto é unha mierda, o sea, é unha mierda. Vale que o mellor os últimos Pokémon non son maravillosos, pero como isto tamén é unha miseria, tampouco vamos poñernos locos. Que funciona é outra cousa, pero eu creo que aí partimos de bases como que agar.io, non sei se vos acordade, tamén funciona. É unha mierda de xogo, sí, pero funciona, e non teño ningún problema. É dicir, funciona así. Entón Palworld pode funcionar no seu número de xogadores e no que ofrece e a diversión que ofrece, porque os xogos tamén non esquezamos, hai unha parte lúdica evidente que o que teñen que facer ou o que en teoría están destinados a facer xa sei que non, isto está moi superado, non? Pero o videoxogo ten un apartado lúdico onde a xente ven a entreterse. Hai unha porcentaxe tremenda de xente que colle un videoxogo simplemente para evadirse, va pasalo ben e non quere saber nada de nada máis. E aí pode ser que Palworld teña un público importante e funcionase como un foguete, non sei. Como un pepino. Para Como mí, un pepino. Como un pepino. Un pepino. O éxito de Palworld para min fala máis dunha fame brutal na audiencia de Pokémon por alternativas. Xa se Sí. son de mellor ou peor calidade, pero de alternativas, de certa Sí. competencia, porque pasou, non chegou ás cifras que ten Palworld, porque de Palworld é como un exemplo máximo de explosión, eu creo que acrecentado co tema de iso das fábricas, das armas, Sí. porque é moi chamativo, Contento, pero pasou ¿no? algo máis ou menos similar con Temtem, con Nexomon, Sí. de xogos que son Pokémons da vida e que daban unha cousa distinta que non tes por que xogar a Esmeralda Púrpura ou a entrega que sexa, o branco ou negro, o que queiras. Entón, a aparición de Palworld, que está en Game Pass, que está en Steam por 30 pavos, a xente, claro, sexa mellor ou peor, quiso probalo e chegou a 2 millóns e pico de usuarios simultáneos. Iso é moi tocho, é dos cifras máis altas que tivo xa máis na vida Steam, por encima de Elden Ring, de Baldur's Gate, de Counter-Strike, unha brutalidade. Entón, eu noto esa fame, non, da audiencia de Pokémon de buscar alternativas. É que o que diste, non podemos obviar ese dato, non? De 2 millóns e pico de xogadores simultáneos. É unha barbaridade que só acadan uns poucos elexidos se acadan, non? O da fame de Pokémon creo que é real, non? Iso eu tamén o comparto, é real.
A xente quere que Pokémon sexa un xogo de 2024. E quere, de algún xeito, atopar algo realmente novo, realmente que nos ilusione, como nos ilusionou mellor no seu día o Pokémon azul, o Pokémon vermello, non? A unha xeración. Eu creo que está por aí. Joder, eu tiven teño, non? O escudo. E recoñezo que non acabei de entrar, non? As últimas probas que fixo o Pokémon, non? Falaban ben, non? E como dixo a xente, cal era a Arceus, non? Por exemplo, que a xente se dixo, oi, aquí hai ideas e tal. É o que se ve, non? Que a xente pide algo máis de Pokémon. Pide unha evolución en algo. Hai xente, por suposto, que seguramente sexa moi conservadora e prefira que as cousas estean como estean e non pasa nada. Pero eu creo que sí que a Pokémon, o que falamos algún día, a Pokémon Company, non falo da Pokémon Company, viríalle ben o mellor abrir a man e deixar que alguén xogase un pouquiño co seu produto e a ver que pasa. E se non gusta, non pasa nada, non bórralo, guárdalo nun caixón e non editas. Pero sí que creo que Pokémon sería a típica marca que se beneficiaría a día de hoxe de que alguén probase un pouquiño a ver que hai por aí con el. E non fago de... Sí, porque... Perdón, é como se tes que facer un The Last of Us de Pokémon, que creo que estaría... Sabes como me refiro? Creo que estaría ben, algo... Non sei, Detective Pikachu, pues, joder... creo que lle viría ben que o manoseasen algunhas outras mans e logo mellor nos arrepentimos, logo mellor nos arrepentimos todos, isto é unha puta miseria de xogo, pero creo que lle viría moi ben a Pokémon Company repartir ou compartir o seu xoguete un pouco polo mundo, que non lle den a Bloober Team, se pode ser eso non, por favor, vale. Queres dicir, Sara? Non, ia dicir que moitas veces os xogos de Pokémon o que teñen é, como dixo Charlie, ideas moi pouco materializadas, moi vagas, que realmente gustan e a xente quere. Son puntos clave que gustaría que se implementasen, pero teñen, non sei se que teñen medo de romper a imaxe de marca que teñen tan establecida, porque, por exemplo, algo como Palworld con armas non van facer porque é unha empresa que ten xogos para nenos, para toda a familia, etcétera, etcétera. Pero sí que parece que dalle un pouquiño de medo saírse da caixiña chiquitina que teñen e desmontada. Pero sí que parece que dentro do propio equipo sí que hai xente que quere facer cousas. O que pasa é que parece que non sei se os tiran para baixo ou que. Pero ver retaciños de cousas que poderían ser moi chulis se lle dedicase máis tempo, máis diñeiro, máis recursos, máis xente, non sei. Pero algo, como ben dis, algo falla. Todos queremos cousas máis pulidas e máis desenvoltas desas pequeñas ideas que amosan en cada xogo novo. Algo máis que comentar de Palworld? Por resumir, por acabar, eu xa digo, en parte é un xogo que a comunidade, como decirlo, que non é como un castigo, pero sí que me parece un produto tan mediocre. Demostrativo, non sei, desto do que está pasando en xeral, do produto rápido, de que dá igual a copia, que si tal, que si originalidade, que si a, sabes, inteligencia artificial polo medio, que se metemos, que a xente, sabes, que hai un momento en que di, pero a ti que te importa, si a mesmo como que se vai establecer, e creo, e xa veremos no futuro se temos máis Palworlds, non, deste tipo. Bueno, creo que xa, estaban traballando xa non Hollow Knight ou porque claramente é o que é e tal. Ata que punto non, quero dicir, buscar eses puntos de nicho de mercado, non? De xogos que tardan moito en sair ou xogos que non dan saído, se eu fago algo parecido e funciona, ata que punto me poden criticar por coller esa fórmula e aplicala ben, con éxito, non? Non sei. Veremos se isto só é unha excepción, o de Palworld, ou se vemos a partir de ahora xogos deste estilo, non? Claramente, como dicilo, plasticosos, non? De pouca artesanía. Eu creo que o problema é que a xente non valora o arte per se, o que queren é simplemente o disfrute. Dá igual se é un disfrute feito con mimo ou sen mimo. Eu creo que exactamente, aí vai haber cada vez máis certos nichos, creo decir, o videoxogo a partir de ahora eu creo que se vai mover, notase cada vez máis, esa levase movendo sempre así, non? Pero os nichos son cada vez máis evidentes e máis bestias, non? O sea, en este sentido o videoxogo cada vez alcanza máis xente, seguimos medrando en xeración, siguen entrando xente nova, os primeiros xogadores ainda non morreron, porque este é un nicho, o nicho do videoxogo empeza nos anos 70 e a toda a xente que empezou aí ainda algún morreu, quero decir, pero que é unha comunidade que seguirá medrando ata dentro de 20 anos, non? Mais ou menos 20, 30 anos.
Entón seguimos gañando xogadores cada día. É unha industria, joder, que dá medo. A cantidad de xente que mete, non queda ninguén sen xogar videoxogos. Entón, veremos que sitio ocupa, se que hai un nicho para isto, que parece que o hai, e que ademais é masivo. Veremos como funciona. Importa o que dixo Juan, creo. É Pokémon. E parece Pokémon. Entón, aquí tamén hai un punto moi grande de inflexión, que como se faz algo parecido de Harry Potter, igual tamén tes un 2 millóns de xogadores, sabes? Esa idea del Harry Potter bueno. Este es el Harry Potter que queríamos, ¿no? Es un Harry Potter donde, non sei, podes facer continuas abadas cadabras a gatos e a cans. A xente é así de cruel, pero que íamos facer? Juan, que tal se nos falas un pouquiño dese Final Fantasy VII? Sara, ti estás con Final Fantasy VII? Porque me parecería como moi jodido que ti non... Non teño Motivo? Play 5. Non tes Play 5, vale. Vaya, por Deus. Vaya por Dios. Bueno. Pero podes vir xogar a casa se queres. O sea, eu sacrifico o meu salón. Chicos, pues nada. Podes acampar aquí como unha semana, fas aí o teu rollo e xogas a Final Fantasy VII Rebirth. Bueno, pois entón, Juan, coméntanos ti o que teñas que decir de Final Fantasy VII Rebirth. Pois xa rematei, xa fixen análise, metinlle, non sei, algo máis de 70 horas e puiden explorar bastante ben o xogo. É un título que xa viña con moitos condicionantes dende o remake de hai 4 anos, porque polo final do propio xogo e polo feito de que, bueno, agora tes que adaptar non só unha parte tan pequena como Midgar, senón que agora estás nun mundo aberto, tes que levar a cabo o transportarnos a outras rexións do xogo original do PlayStation 1 que hai como 27 anos que non visitamos. Entón, ten aí como esa obligatoriedade de expandir, non? Final Fantasy VII Rebirth e faino moi ben. É un xogo que colle o que eran sitios moi pequenos como Calm, como Gongaga, que era opcional, como... bueno, Junon era un pouco máis grande, pero bueno, creo que se traballo ben un pouco esa idea, non? De que collen todos os momentos que había no original, se xan grandes ou pequenos, expándese ata niveis descomunais. Hai novas rexións, con un centro demográfico, digamos, un pobo, unha cidade, algún tipo de lugar onde habita xente, e logo tes un montón de terreo para explorar en plan Ubisoft, é un mundo aberto dai uns cantos anos, non sorprende por nada especial, son os típicos batidas de caza, desbloquear torres, atopar novos monstruos, algunha que outra misión de percorrer ese escenario, nada especial, pero síntese moi ben porque ten ese deber, non, de expandir, de que sempre tes que aprender algo novo dese mundo a través de calqueira misión. Eu creo que máis alo de 2 ou 3 misións secundarias ou encargos, todas as misións están moi ben feitas, intentan achegarte un pouco a visión particular de algún personaxe que coñeces, de alguén do grupo, de Tifa, de Barret, de Cloud, de alguén de Cañón Cosmo, do Gold Saucer, de Cid, de quen sexa. Sempre hai un momento, non, unha misión para coñecer máis ese mundo. E descobres ese coñecemento a través da exploración dun mundo que podes percorrer co Chocobo, que, bueno, está... o tema do desplazamento do xogo non é o que máis me guste, pero, bueno, digamos que está ben resolto, non é un punto especialmente negativo, pero que é o punto positivo o tema do combate. Vas combater moitísimo, e mellorando un sistema do remake que para min era, non sei se perfecto, pero parecíame complicado de mellorar. Agora está o tema das sinerxias, que ten esa dobre lectura de funciona tanto no combate como na historia, a sinerxia de, por exemplo, as contestacións, as opcións de diálogos que te poden sair falando con Aeris, con Tifa, con Barret, dependendo do que lles contestes con Cloud, a eles parecelle ben ou mal esa contestación, entón iso ten repercusión dentro do combate a ter ao desbloquear novas animacións, novos ataques con eles que son devastadores, son cinematográficos, moi espectaculares. Aí cando Final Fantasy VII Rebirth vas flipar co que podes facer no medio da batalla.
dun sistema que, como digo, xa é moi puído, podes combinar entre todos os personaxes. O malo é que nunca podes cambiar a Cloud. Cloud está bloqueado, Cloud sempre ten que estar no equipo, pero bueno, os outros dous que van contigo poden rotar. Pero se ti queres controlar a Red 13, se queres controlar a Yuffie, sempre hai un momento, sempre hai un tramo na aventura no que vas controlar a un dos personaxes en solitario. Está moi ben dividido, moi ben repartido o momento de importancia, evidentemente. Cloud, Tifa, Aerys son os que máis tempo de pantalla teñen, pero sempre hai como un respeto, non, de imos amosar estes personaxes en toda a súa dimensión, ou polo menos esa dimensión non se pode achegar porque estamos todavía aínda na segunda parte, pois darlle moito tempo de pantalla que os coñezas ben dentro das posibilidades do xogo. É un mundo que eu digo que paseime en 70 horas, pero eu creo que pode chegar a 80, 90 se queres completar absolutamente todo. Logo tes o modo difícil, rexogalo, as diferentes escenas e secuencias que ten o xogo dependendo das contestacións. Ten unha cantidade absurda de minixogos Final Fantasy VII Rebirth, pero unha cousa tola. Eu calculo case 20 minixogos, pero logo mecánicas específicas para algunhas misións que non son minixogos en sí, pero intentan darlle variedade, non, a partida. Quero facerlle unha mención a este xogo que igual bichedes algún de cartas o de Queen's Blood, que está super ben, é super divertido. Poderían facer un xogo aparte só dese minixogo. E logo, non quero entrar en spoilers, pero tocando un pouco o tema da historia, se xa sabedes o que pasaba ao final do remake, as posibilidades que tiña Rebirth eran moi grandes. Non son tan... o sea, non se desvían tanto como eu agardaba, pero, por suposto, todo está concentrado no tramo final de 10 horas, máis ou menos, de, vale, que é o que pasa con... Entón aí o xogo, claro, comeza a volver esa vertente do final do remake de... Aquí poden pasar moitas cousas que non vou desvelar. É un final que eu creo que non é tan divisivo como foi o de remake, pero pode ter moitas lecturas. Pode ter moitas teorías do que supón. Máis aló do tema do final, a historia está moi ben levada. Os personaxes é imposible que non ten cariñes con eles. Eu chorei co xogo, eu rime moito co xogo, desfrutei no, emocioneime. Hai unha sensibilidade moi especial por parte de Square Enix de coller eses personaxes que eran bonecos cadrados en PlayStation 1 e facelos moi humanos, con sentimentos, e todo, claro, tan ben decorado, con uns escenarios, unha posta en escena tan brutal, porque o xogo vese moi ben, que é imposible que non lle collas cariño aos personaxes. É un xogo que, en definitiva, desfrutei moitísimo, e por suposto recomendo a todo fan de Final Fantasy. Por que hai algunha xente que non lle gusta, Juan, este xogo? Hai xente que Por non que lle crees? gusta. Sí, non sei, eu, por exemplo, viñen as críticas así de... Tamén estos días Sí. eu sempre bromeo un pouco, non? Tipo Alex el Capo e todo isto, que foi bastante crítico co xogo. A xente tamén ten un problema de non deixar ser crítica. Quero dicir, un xogo pode gustar ou non, e non ten tampouco maior trascendencia, non? Pero cales crees que poderían ser os puntos flacos do xogo? Dicir, o sea, que onde falla Final Fantasy VII Rebirth? Ou o mellor para ti non falla, dis, tío, este xogo está caralludo e non... Non é un xogo revolucionario en ningún sentido, non fai nada que digas, buah, tan só podo atopar en Final Fantasy VII Rebirth. Imposible. O mundo aberto é o mundo aberto de manual, é o mundo aberto no que tes que tachar unha listaxe, non? De tarefas que tes que facer, e punto. A historia, máis aló de un personaxe que tampouco me gustou moito o que fixeron con el, é un par de decisións no final que non estou moi de acordo, pero non creo que se sean puntos excesivamente negativos. E logo é un xogo, digamos, convencional, pero elevado a maior potencia posible. É dicir, Square Enix non reinventa a roda, pero colle o que... No bo sentido da palabra. O que sabe facer todo o mundo, pero elévano moitísimo. Entón, a nivel negativo, un pouco iso, pero complicado. O sea,
o método de desplazamento en algún momento tampouco me encantou, pero son detalles pequenos que non diría claramente isto é un problema en Final Fantasy VII Rebirth, non. Pero, por A ese punto exemplo, non para chego. ti está evidentemente nun nivel superior Final Fantasy VII Rebirth que Final Fantasy XVI. Sí, sí, sí. Porque eu, xogando, por exemplo, a Final Fantasy XVI, o sea, Final Fantasy XVI, eu o problema que tiña co xogo é que había moitas misións secundarias que non valían para nada, que era unha perda de tempo de non aprendí nada, si matei un par de bichos aquí nunha rexión, pero importame un carallo que lle está a pasar a esta xente. Outras non. No tramo final do xogo sí que eran importantes, pero tamén había unha lectura miña que era non hai nada que poidas facer máis aló da propia historia ou das misións secundarias. Nada, non hai minixogos, non hai ningún tipo de entretemento, non hai prazer ou nada. En cambio, Final Fantasy VII Rebirth sí, hai moitos minixogos, tipo vai chegar un punto que vas picarte contigo mesmo dicindo, vale, vou conseguir a mellor puntuación nos minixogos. E iso xa é un entretemento, hai moitísima paixón detrás diso e ten algúns minixogos deles, inclusión dentro da historia, a súa propia trama, o xogo das cartas, o de Queen's Blood, ten a súa propia misión secundaria, o misterio que hai detrás. En ese sentido creo que está por riba. A nivel narrativo, Final Fantasy VII traballa xa con un produto feito, digamos, de ten que adaptar, logo ten a súa parte de inventiva, que é o máis arriscado que fan. Iso, bueno, Claro. dependendo de como ti leves o tema de facer cousas novas, pode gustarche máis ou non, pero eu Pregunto desfrutei máis eu, a historia. é accesible para alguén que non xogou Final Fantasy VII Remake? É accesible entrar en Rebirth? Ou... Eu creo que fixo Square Enix unha destas mentiras piadosas para non afastar a xente que queira entrar, que faga esa pregunta de forma xenuína e queira entrar, que podría xogar a Rebirth sen xogar a Remake? E di Square Enix, Hamaguchi. Sí, porque hai un resumo que xa te pon o día. Sí, vale, hai un resumo no menú principal que é un vídeo de Red 13 falando e contando en 4 ou 5 minutos a historia do remake. Vale, é como verse, digamos, un resumo en YouTube. Como se lees a Wikipedia e vas vendo como avanza One Piece, ¿no? E dis, Claro, oye, pues sí, se te vale moi ben. iso, moi ben, pero eu non o recomendo. É máis, eu non recomendo. É un dos xogos que máis xogos previos require para poder xogarse. É dicir, eu creo que debería xogar o original, o Crisis Original Core, e tal. o remake, e logo xa podes xogar o Rebirth para entendelo ben, todo o que está a supoñer diferentes escenas. É que eu creo que este é o problema deste xogo, perdón, en parte, porque agora estaba vendo, eu sei como acaba o 7, sei, e agora puxemos de fondo, non? Vos non o vedes, pero o principio do xogo, simplemente. E faime gracia porque empeza con Zack, non? E xa só o personaxe de Zack require certa explicación, quero decir, o sea, non entendo como ti xogando, creo que é un xogo que tens que xogar original para realmente entender que estás vendo de Final Fantasy VII, é dicir, a gracia pura de que cambia, de como é, o sea, non quero entrar en spoilers de ningún tipo, pero bueno, eu creo que a estas alturas xa sabemos que non é un 2.1, non é un xogo que busca un remake de un 1, senón que é algo totalmente diferente, é máis o que distí, inventivo, originalidade, o sea, monta outra historia que claro, é que distí, xa non é só Final Fantasy, como se non hai que xogar a Crisis, é que, joder, eu entendo que é que nada, estaba vendo ahora como empezaba e fixome gracias a ver a Zack, Sí. a Live, É un... a Zack por aí facendo cousas, a Cloud recordando como xogaba, como loitaba con Sephiroth, pero no seu bando, o sea, este tipo de cuestión, ¿no? Outro día había un gameplay de unha peña inglesa e tal, e estaban xogando por primeira vez a Final Fantasy directamente no remake. Entón, hai unha escena cando cae o sector 7 no remake que aparece Cait Sith. Entón, Sí. se ti non sabes quen é Cait Sith, quedas flipando de que carallo é este, por que aparece aquí, porque logo non volve a aparecer no xogo nin hai explicación. E pasoulle a eles. Apareceu Cait Sith e dixeron, what the fuck, que coño é isto? Pero se xogas Claro. ao original, sabes quen é e por que pode aparecer aí, por que a reacción súa así. E con Zack pasa máis todavía, porque o de Cait Sith é como un detalle. O de Zack xa non. O de Zack é unha importancia vital dentro da historia. Exacto. Ao longo de Rebirth. A ver, eu Exacto. supoño que unha vez este todo completo, ti poderás xogar enteiramente todo a parte nova do remake e entender a nova historia, pero
xogar original sempre darache ese doble sentido a todo o que sucede, non? No, un É doble que eu creo que é un contexto. xogo moi meta, pero moi meta a moitos niveis, tanto o nivel meta Final Fantasy, que Final Fantasy ten a súa propia linguaxe de saga, está esa linguaxe, está a saga da linguaxe meta de Final Fantasy VII, dos personaxes de Final Fantasy VII, da súa historia que contou, está a propia meta dos minixogos do mundo contemporáneo, do fanservice, non? De Cloud bailando, de praia, das propias tetas de Tifa, non? Quero dicir, creo que hai toda unha linguaxe aí meta que non sei, o sea, é un xogo creo que é auténticamente cebola, con moitísimas capas, que supoño que sí, que podes xogar, como digo, pues, como calquera cousa. Oye, todos nos xogamos Dark Souls, e moitos non sabemos, quero dicir, non todo o mundo sabe a historia pura de Dark Souls. Algún acabou o xogo non ten ni idea do que pasou por diante del, nin o que é un señor da cinza, nin é nada, pero pasou o xogo e disfrutou uno como a calquera. É un exemplo, quero dicir, de lore, de historia e tal. O mellor Final Fantasy VII Rebirth, pues podes xogarlo perfectamente, por suposto, e non quedarte con eses detalles. Que la historia del 7 original, que es diferente. Vale. ¿Sabes? No, a Eris. Vale. Porque, por exemplo, o tramo final de o que sucede con Aeris, Sí. se non xogas original, Rebirth tampouco deixa moi claro que supón que morra ou non morra Aeris. Sí. Ou, por exemplo, aparece a materia branca, é como en Rebirth non hai unha explicación de que é a materia branca. Entón, se non xogas, iso, insisto, se non xogas original, eses detalles de por que Zack di as cousas que di, por que Zack tiña esa relación con Aeris, Xa en sí, con Zack como Cloud. personaxe, de decir, este tío Zack como personaxe. Que carallo pinta este pavo aquí? Ou que apareza, isto xa é pelín spoiler, en Gongaga aparece un personaxe do Crisis Core. E se non xogaches a Crisis Core, non Non sabes ten quen nin é. idea de que... O sea, quedas como, vale, eres Carlos, moi ben. Pero se Sí. xogaches a Carlos, a Crisis Core dis, claro, é Carlos de Crisis Core, bla. Pero perdes iso. Perdes Bueno, vou facer un spoiler eu. Bueno, vou preguntar un spoiler. Se alguén quere, que se sale 30 segundos, que estamos acabando o seu programa, tampouco imos rayar moito máis. 30 segundos, vale? Está Vincent? Sí. Xa é xogable, xa se une aquí. Non. A mierda, hombre, pues non juego ya, hombre, voy a xogar ya. Mierda, hombre. ¿Cómo no? Fan unha cousa rara con Vincent e con Cid, que únense ao grupo, pero nin pelexan contigo, como Red 13 no remake, nin podes controlalos, evidentemente. Están no tramo moi final. Quedan para terceira parte, entendo. Quedan para terceira parte, sí. É curioso porque no xogo original, isto ten certa leria. Vincent, bueno, a ver, se alguén está perdido, Vincent é un vampiro. Vincent non era obrigatorio desbloquear, o sea, tiñas que ir a por que é algo que sempre me chamou a atención, ¿no? Isto cando antes había personaxes voluntarios de rollo, que me parece moi tolo esta idea de... E podes perdello, Sí. Non podes ir a por el momento do xogo. Efectivamente, que é como moi tolo realmente o pensas, porque forma parte da historia, o sea, falamos de 1997, 98, 97. Digo, joder, esta idea, ¿no? De un personaxe que podes deixarlo olvidado e jódete, ¿no? Hubo un momento no Rebirth con Yuffie, cando se une a min, que saíme a decisión de queres que Yuffie se una? E que dinlle que sí. Pero quedei coa dúbida de... A ver, non creo que neste xogo non se poida coller a Yuffie, porque senón é como demasiado dous camiños, non? Que demasiada división, bifurcación. Entón, foi o único momento. Logo con Vincent e os demais e Kate Sith, aí non hai opción. Únense e punto. A ver, sendo como é Yuffie, seguramente das ya non, dalle absolutamente igual e acoplase ao grupo igual. Claro. Eu imaginei que farían unha broma, rollo, pois vou igual. Pero dinlle que sí, por se acaso. Bueno, pois unha maravilla. Entón, Final Fantasy VII Rebirth, bueno, a maioría das críticas está sendo bestial. Todo ese sadito. Alén da broma que fixen aí, non, de Alex, o resto pois está sendo totalmente masivo. Os noves e picos e todo isto caen do ceo xa, bueno, o típico postulado po GOTY, non? Pois Game Awards, xa directo do AAA festa para adiante, que estamos en marzo, vale, pois alguén dúbida, estamos xa pedindo la hora de
do ano xa, tía, breve noite boa, pero jiji, jajaja, pero sí, vale. Entón, pois aí andamos. Non sei se alguén quere comentar algo máis no programa. Eu vin Dune 2 onte, por se vos interesa así, non? Fora de off topic absoluto da vida. E podo recomendala, pero, bueno, xa está, tampouco me vou volver loco a recomendar Dune. No. Leo o libro. Eu Leo o quero libro. preguntar unha cousa a Juan. Mm. A John. A banda... a John. A banda sonora que tal é? Porque sei que volveron facer varios temas e na primeira parte algúns quedaronme un pouco así frío. Cales non te gustaban? Os que eran en plan tecno... Sí, que en plan, non me pega moito neste momento agora que só isto Pois así. hai bastante diso. Hai bastante diso, hai como moita reinterpretación, ¿no? O sea, hai os temas clásicos, por suposto, que es cando soan... A banda sonora é brutal, que non o mencionei, pero a banda sonora para min é increíble. Pero que vas ti coa pregunta, si hai un pouco desa reinterpretación de temas tecno, máis disco, máis electrónica. E logo ten tamén moitas partes de música con coros. Bastante con coros e queda ben. A min creo que non houbo ningún tema que dixen, "Buah, aquí sobra completamente", ou non. Todo bastante ben encaixado. Pois dito isto, non sei se alguén ten algo máis que engadir, senón, pois tiramos para Bengo dentro de unhas semanas. Esta a ver se podemos gravar para comenzar isto non de mes en mes, non de ser un mes en tal, a ver se a finais deste mes, 24, pois entón sacaríamos así como dous en marzo, 29. Ademais este mes é longo, son 31 días de Sí. nada. Entón, pois mira, cuadraría ben a semana do 25, 26, 27, 28, buscar un oco por aí. Que malo será. Inda que rápido pasará, que Semana Santa este ano cae aí, non? Semana Santa é esa, o que acabo de falar, 25, 26, por aí anda a cousa, creo que o sábado santo é o día 30, porque este ano no entroido entrou moi cedo, co cal Semana Santa pois tamén cedo. Ti, Ana, non nos queres visitar a Semana Santa, aquí facer penitencia? Vaya cara. A Galiza. É que teño que ir a Perro, así que mellor sí, porque hai que ir pasar outono. Bueno, disfruta Eu son moi outras fiel. disfruta outras viaxes que hai entre medias, disfruta da vida. Sara, compañeira, disfruta de Salcedo, sempre en pé. Gracias. Salcedo sempre. E ti, Juan, disfruta tamén das túas viaxes de traballo que van A túa aparecendo cadeira por aí. nova. Da túa cadeira nova. Ahora. Tamén. Prioridade. E eu disfrutarei do que me vai dando a vosa compañía. Vémonos iso, este mesmo mes e nada. Aburiño. Chao. Venga, logo. Adeus.